Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes. Imos adiante ca información nesta xornada de venres día 14 do mes de xuño, na que lles imos a falar pois de festas, porque xa mañán sábado e pasado mañán domingo hai festas na parroquia de Cerceda. Volvemos a falarlles, estamos nos últimos días para solicitar as axudas para transporte escolar e para material escolar que dá o Concello. Este sábado, mañán, hai un taller de poda de castiñeiro que poden anotarse. Falaremos de novo de obras que se están executando no Concello de Cerceda e de tamén que onte escolares de toda Galicia estiveron no Parque Acuático de Cerceda co programa Ecovoz da Voz de Galicia. Falaremos do verán saudable desta actividade, dos campamentos de verán de conciliación que o Concello volve a organizar un ano máis e das fogueiras do San Xoán, das notificacións que hai que facer antes do día 21. Recordamos tamén que durante todo este mes de xuño hai que anotarse, hai que en este caso xa registrarse nos cursiños de natación que lle foron concedidos de cara á próxima temporada e nos deportes pois un campamento deportivo que organiza o Lético Cercedense o que tamén se poden anotar. Por último, o tempo, pois para mañán seguiremos con tempo revolto donde de momento aínda o sol non será protagonista. Como decíamos ao principio, mañán sábado comenzan durante toda a fin de semana as festas na parroquia de Cerceda, as festas do San Antonio, que a Comisión de Festas xa preparou para este sábado e para este domingo e ademais preparou tamén unha gran carpa no campo da feira para que non se poda decir o que o tempo non desluza ou non impida disfrutar das festas. Mañán sábado hai misa solemne. Logo na sesión vermú, o mediodía estará a cargo do dúo Reflejos e xa pola noite haberá unha gran verbena mañán sábado co grupo Bomba e Disco Impacto co DJ Bermúdez. O domingo continúa a festa con unha sesión vermú a cargo do dúo Dilema. A Comisión de Festas de Cerceda tamén informa de que poden todos aqueles que queiran deixar o seu donativo, a súa axuda para as festas, pode facelo se queren nunha conta que teñen habilitada na banca e senón tamén con eles mesmos, con calquera dos membros da Comisión de Festas de Cerceda. E despois de falar de ellos, falámosles de axudas porque estamos nos últimos días, é dicir, o vindeiro martes é o último día para aqueles que queiran, por se aínda non se tiveron oportunidade de percatarse, o Concello de Cerceda convoca axudas para escolarización, en este caso son axudas para material escolar, libros de texto, vestuario básico, incluso tamén para material informático, aqueles que teñan o emprego da mochila digital para o vindeiro curso escolar 2024-2025. O día 18, martes que ven, é o último día para solicitalas. En este caso, teñen que facelo na planta baixa do Concello, no rexistro ou a través da sede electrónica en www.cerceda.org, na web municipal, onde atoparán tamén as bases destas axudas para tamén se queren consultalo. Estos son unha delas. A outra é axuda para transporte escolar, xa que o Concello de Cerceda un ano máis convoca unhas axudas para desplazamentos co fin escolar para o próximo curso, co obxectivo de que se apoie os estudiantes que cursen estudios de bacharelato, de ensinanza de réximen especial, de formación profesional ou universitaria, favorecendo así o seu acceso aos centros de ensino públicos mediante unha axuda económica para os gastos derivados da utilización de calquera tipo de transporte para acceder aos mesmos. O plazo tamén para esta subvención remataría o martes día 18 e tamén poden facelo no rexistro ou por sede electrónica. Se queren ter máis información, tamén poden chamar ao teléfono de Servicios Sociais, o 981 68 60 68. Mañán sábado, a Asociación Forestal de Galicia organiza un obradoiro de poda de castiñeiro. Está organizado, como decimos, pola Asociación Forestal de Galicia, un taller de poda de castiñeiro para a produción de castaña. Será este sábado, mañán, día 15, pola mañán, dende as 10 ata 1:30 na esplanada da estación Queixas Londoño. A inscripción é gratuita e poden obter máis información se queren chamando ao 981 65 40 11.
Antonte estivemos percorrendo o Concello vendo as obras que están en execución, acompañados polo Concelleiro de Obras, Francisco Boquete, tamén polo alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez. En este caso tivemos oportunidade de ver as obras de ampliación da estrada en a Ponte, a ampliación da estrada na Ponte, que tamén se estaba anchando, incluso con un muro de contención para poder chegar, en este caso, a deixala o mellor posible, pero tamén podemos comprobar a mellora nun viario en Carballás, en Sandián, tamén a mellora do sistema de depuración na Avenida da Paz na Silva, donde vai haber tubaxes con alcantarillado ao longo da Avenida da Paz ata o final, donde se vai a colocar un sistema de depuración. Falamos e miramos a ampliación da estrada en Morzós, unha estrada longa con unha ampliación e mellora do firme, así como tamén colocación de tubaxes e melloras en Longo. Aí tamén en Meirama se estaba executando xa, así como un vial na Trigueira de ampliación e mellora da capa de rodadura e o arranxo e mellora da aula da natureza no Xardín Botánico, así como a biblioteca da Silva, que tamén se estaba decentando, especialmente na súa parte exterior. Tamén se levou a cabo obras na piscina municipal da Silva para ir preparando esa ante o inminente apertura de cara á época xa do verán. Estas obras, en total, as que se están invertindo e as que máis poden sumar máis de 3 millóns de euros con cargo a plans da Diputación, inversión propia, etcétera. Ímonos a outro asunto. Falamos agora de que onte escolares de toda Galicia co programa Ecovoz no Parque Acuático de Cerceda se concentraron, como xa fixeron noutras ocasións, para celebrar e poñer punto final a este programa da Voz de Galicia. Un programa medioambiental Ecovoz que chegou a súa final e clausurouse, como ben sendo habitual nos últimos anos, no Parque Acuático de Cerceda, con escolares de toda Galicia que disfrutaron dunha xornada nas piscinas do Parque Acuático, donde tamén recibiron os premios e asistiron a este evento o presidente da Sociedade Galega do Medio Ambiente, Javier Domínguez Lino, o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, e o director da Voz de Galicia, Xosé Luis Vilela Conde. En este caso, se deu o premio o esforzo tras, durante todo o curso, estar remando a favor do planeta. Os xóvenes se divirtiron despois nos tobogáns e nas atraccións do Parque Acuático de Cerceda. Este programa Ecovoz é un programa medioambiental decano das ondas galegas e que está promovido pola Voz de Galicia e por Radio Voz, con un importante patrocinio da Sociedade Galega do Medio Ambiente de Cerceda. Mais temas, falamos agora do verán saudable, porque nesa mesma zona, na zona verde do Parque Acuático, Xardín Botánico e Paseo Fluvial, se leva adiante xa dende esta semana a actividade de verán saudable enfocada para persoas adultas do noso concello. Unha actividade que se está levando a cabo os martes e os xoves. Vai a ser ata o 5 de setembro, martes e xoves. Hai un turno pola mañán de 11 a 12 e outro turno pola tarde dende as 8 ata as 9. Se desenvolven actividades de ximnasia de mantenemento, estíp, aquallín, yoga, andainas, cachibol e xogos varios e divertidos. Vai o precio para entre 18 e 65 anos, o precio de 13 euros o mes, e para maiores de 65 anos o precio é de 9 euros o mes. Incluso para aquelas persoas que acrediten a condición de familia numerosa terán unha bonificación de un 10%. Si queren anotarse, aínda estarían a tempo, xa se puxo en marcha, pero poden sumarse a esta iniciativa anotándose na planta baixa do Concello de Cerceda. Máis actividades. O Concello de Cerceda organiza un campamento de verán para rapaces ao longo da época estival para a conciliación das familias e de alternativa de ocio para os máis xóvenes. Está dirixido a nenos escolarizados ata 14 anos e terá lugar de luns a venres de 9 da mañán a 2 da tarde, dispoñendo dun horario ampliado, se se queren, de 8 da mañán a 3 da tarde. Ambos os dous horarios terán incluído a merenda a media mañán, pero o horario ampliado tamén incluirá o almorzo. O campamento se desenrolará na Polideportiva Municipal e no Centro Cívico, e tamén se farán saídas ao Parque Acuático, por exemplo. Realizaránse actividades como manualidades,
actividades ao aire libre, deportes ou cociña. As inscricións están abertas ata o próximo luns día 17. Teñen que inscribirse no rexistro do Concello na planta baixa da Casa Consistorial ou por sede electrónica na web municipal. Se ofertan 4 quendas de 15 días cada unha. A primeira quenda iría do 25 de xuño ao 8 de xullo. A segunda quenda iría do 9 de xullo ao 22 de xullo, a terceira quenda do 23 de xullo ao 6 de agosto e a cuarta quenda do 7 de agosto ao 21 de agosto. O precio por quenda é de 50 euros e de 70 euros sería o precio se se quere o horario ampliado. Para irmáns que vayan na mesma quenda o precio sería de 30 euros. Tamén lle falamos da notificación das fogueiras do San Xoán, porque dende a principios de mes ata o próximo 21 deste mes de xuño está aberto plazo para que notifiquen as fogueiras do San Xoán, acto que é obrigatorio para aquelas fogueiras que se queran facer na noite do San Xoán, na noite do domingo o luns 23 para 24 deste mes de xuño. Si queren facer esas notificacións, poden facelo si queren por correo electrónico, poñendo a dirección medio.natural@cercedo.es unha persoa responsable co seu número de teléfono e o lugar onde se vai a facer a cachel, a fogueira. Si queren tamén poden facer chamando por teléfono, o teléfono de Medio Ambiente 881 04 67 76 ou en persoa achegándose á terceira planta da Casa do Concello. O plazo remata o día 21 de xullo. No Concello únicamente se recollen as solicitudes para a noite do San Xoán. Fora desa data deberán solicitar permisos de queima no 012. En calquera caso, si queren solicitala, lembren, hai que facela a través de correo electrónico, por teléfono ou persoalmente. Unha tradición, a das fogueiras do San Xoán, que levaron ao ano pasado superar amplamente as 300 notificacións de cachelas ou de fogueiras no noso Concello. Pasamos agora a falarlles de os cursiños de natación para a próxima temporada, porque ao longo deste mes de xuño, o que resta de mes de xuño, ata o 28 de xuño, teñen o plazo aberto para a inscrición da plaza concedida para os cursiños de natación para a próxima temporada. A inscrición desta plaza hai que facela no rexistro do Concello, de xeito presencial, polas mañáns de 9 a 2, de luns a venres. Tamén o poden facer, se queren, en calquera momento a través da sede electrónica do Concello. Unha piscina aclimatizada que ao longo do verán ten o seguinte horario. Neste mes de xuño, o que resta, de 9 da mañán ata 9:30 da noite seguirá aberta. No mes de xullo só estará aberta pola mañán, de 9 a 2. E no mes de agosto estará pechado e a apertura será a partir do 9 de setembro, de 9 da mañán a 9:30 da tarde. En canto aos deportes, falámoslles dos campamentos de verán que organiza o Clube Atlético Cercedense, campamento deportivo que organiza o Clube Atlético Cercedense e que ata o 16 de xuño, é dicir, hasta este domingo, teñen de plazo para anotarse neste campamento deportivo organizado polo Clube Atlético Cercedense para edades de entre 5 e 14 anos. Serán as instalacións deportivas do Roxo polas mañáns de 10 a 2, do 25 de xuño ao 28 de xuño e do 1 ao 5 de xullo. Se queren ter máis información ou inscribirse, poden facelas na oficina do clube, no Roxo, ou, se non, por teléfono. Poden chamar a calquera destes dous teléfonos, o 619 92 87 24 ou o 686 17 40 69. Por último, en canto tempo, Galicia vai a continuar durante a xornada de mañán nunha situación intermedia entre altas e baixas presións con ventos do oeste que de novo achegarán aire húmedo e frío. Deste xeito, mañán agardamos un día con ceo moi anubrado, pola mañán especialmente. Algúnha chuvia feble, máis probables na mitad oeste, e pola tarde esas chuvas irán desaparecendo, incluso pola tarde mañán podería haber algún claro. As temperaturas non experimentarán cambios significativos e os ventos soprarán frouxos de compoñente oeste con intervalos de moderados no litoral da Coruña. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe, nada máis. Gracias pola súa compañía, saúdos da radio, onde está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos, na televisión Manuel Eiris, na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.